especial do día de hoxe, que vamos presentar este preciosísimo poemario de Luisa, que é unha delicia de lectura e ademais de unha delicia para calquera de nós, unha maneira de identificarnos coa nosa propia historia a través da súa, que un pouco é a de todas. Antes de comenzar propiamente a presentación, acordamos comentar que mañán ás 8 da tarde sale unha manifestación de protesta contra o xenocidio en Palestina ás 8 da tarde dende o cruce entre Vianorte e Guzal, e pedirvos tamén que nos acompañedes nun minuto de silencio antes de comezar este acto. Son 5 minutos. Gracias. Agardo que hoxe realmente sexa un acto moi especial e significativo, porque ademais o formato elexido por Luisa é unha preciosidade, un acto coral que comeza coa música de MJ Pérez. Non hai moito de comentar, xa. Este tema chamase Sempre, e non vos vou dicir nada del, porque esteades atentos á letra, pero vai tamén para entrarnos no mar e para non fregar un pouquinho. Eu elixín un poema precioso, como aboas que somos, para as nosas aboas, nosas nais, que o vivimos pois con moitísimo afecto e cariño. Deixara de ser neta cando morreu a avoa. Deixei de ser filla cando o fixo a mamá. Rachou a rede dos afectos que me alimentaban e mantiñan nunha nenez perenne. Apagouse o faro. Ao final, viaxaron ao país do silencio,
sereas perdendo a voz, lentamente, como perde forza a treboada que ferve nas rúas ata esmorecer. Elas, as coidadoras, tiveron que ser coidadas, incómodas, nun papel que non era o seu. Impostoras, non querían dar traballo, nin ese dereito se permitiron. Gocei levándolle doces e flores, palabras de cariño, chismes da vecinanza, blusas de alegres cores, facéndolles manicura e peiteado. Semellábamos nenas xogando as cociñiñas, cantando as cancións da tribu que nunca esqueceron. Contrapunto do apartado cuarto, eu escollín o poema Para a guía dos campamentos de Tindús. O apartado cuarto que di recoñecerse noutras voces a chegarse. Atrás quedaron a terra invadida, as amigas, o esposo. Co fillo colgado no colo, andou e andou polo deserto, teimosa como o mofo que medraba cada inverno na fiestra húmeda da casa a rentes do Atlántico. Sede, habanos perforados polas balas, queimados polo nápal, a mirada pegada ao medo. Sede, sede, recordos do éxodo polo Sáhara, o pan de pita do oasis sabe a tardes de amizade, os mosquitos agardan polo banquete nocturno. Augas quentes de ferro en piscinas compartidas cos animais, os músculos adormecidos das costas reclamando atención sempre. Milleiros de modestas estrelas alumean o deserto, sen a soberbia cegadora do sol, luz desvelada. A música inunda o solpor, nanas para soñar mirando o ceo. Pechada agora, na inmensidade da famada, sente que é o barco dentro da botella. Debece por unha saída ao mar. Ben, agora toca a min decir unhas palabras en nome do Ateneo e, por suposto, non propio. Faltaría máis. Eu quero comezar dicindo que se Luisa fose raíña, que o é, porque reina nos nosos corazóns, apelaríase a xenerosa. Realmente, creo que un dos calificativos que mellor é a cara. E quero, por eso, agradecer o seu traballo como presidenta e como membro deste Ateneo, que co seu pulo constante permite que todo isto funcione de maravilla. E tamén, en nome personalmente, e aquí tamén en nome de Chis, porque tivemos a experiencia de disfrutar tamén da súa generosidade cando escribimos, sendo a nosa primeira lectora correctora, e a que achegou precisamente eses poemas que acompañan cada capítulo do libro. Luisa é unha muller, ademais de generosa, apaixonada, pero non é esa paixón, digamos, que abrasa, non? Non sei se en algún momento eres. En todo caso, aínda que pareza paradóxico, é unha paixón equilibrada, ou no mellor sentido da palabra morna. Por eso, porque unha paixón moi forte abrasa e queima, é un sentimento frío, a frialdade precisamente aterece, paraliza, entumece.
Mentras que o morno, nese mellor sentido, permite que nos acoplemos que a nosa relación permita acoplarnos a ela e ela permite que demos de nós o mellor ou o que podemos. Luisa, ademais de poeta, é presidenta do Ateneo, é pedagoga, como se explica ela mesma na biografía que acompaña, nas notas biográficas que acompañan este libro. Ela comezou a súa andaina profesional como mestra en infantil e tivo que facer de todo. Tivo que inventar os materiais, e os libros e as actividades naquel tempo que non había nada, non había casi nada, e neste país casi nada pensado, ni menos os instrumentos. Ademais de pedagoga, é formadora, gustalle moito formar, é unha formadora vocacional e o fai tamén con xenerosidade. É compañeira, amiga, é sempre prudente, coidadora e, insisto, xenerosa. E tamén hoxe, sobre todo, hoxe con nós, é poeta. E neste poemario, a min, soame todo a verdade. A experiencias semellantes, coñecidas por moitas de nós, por todas ou por moitas, pola maioría, que somos como a ti, como a nós, como a casi calquera, pero que son experiencias a mesma vez singulares, xenuínas, propias e íntimas. Como di no limiar de Antía Otero, este poemario podémoslo describir coa palabra cartografía. En esa cartografía, a que xa fixo referencia Xavier, hai 5 partes, moi ben diferenciadas e con uns títulos preciosos. Na foto en sepia, que é unha imaxe tamén moi poética, moi gráfica do que é o pasado, de como se nos quedan as fotos con ese verniz, faz memoria e acertas a trazar con unha síntese, acertas a facer unha síntese sentimental que a mí parece magistral. Eu creo que non se pode decir máis con menos. Cando falas do teu pai, desde os teus sentimentos de filla, ou dos de identidade de clase, cando falas do vestido vermello. E con canta sensibilidade e beleza, falas da primeira menstruación, non son temas que adoitan estar nos poemarios, as nosas vidas, os nosos sentimentos. Esas 3 pingas que te converten en muller, falas das transicións, dos rituais informais que o acompañan, e tes unha capacidade enorme para sintetizar as contradicións e asimetrías que afectan e mancan as mulleres, a todas nós. Pasar a ser unha eventual víctima que, non obstante, terá que cuidarse dos homens que paradóxicamente teñen a obriga de protexer neste patriarcado. Na segunda parte desta cartografía, en que se titula Cada pedra fai camiño, outro fermosísimo título, porque é unha verdade como un templo, compartes unhas preciosas imaxes de mulleres na procura de construir a súa biografía con exencia, como suxeitos libres, cazar, escapar, agocharse, espreitar, bicar a vida nos beizos. Pero non evitas falar das bochas, nos calcañares e das desaparecidas princesas. Convídasnos a reflexionar sobre o corpo, sobre os corpos, sobre o teu corpo, o teu propio corpo e o corpo alleo, o mel e a friaxe, a expectativa e a decepción, sobre a necesidade de desmitificar o amor e de aprender humildemente sobre o sexo. Na terceira parte, que se titula Facendo niño, obviamente, fala da maternidade. Traes a primeiro plano unha experiencia da maternidade, algo que é universal e sabido e que non obstante oculta moitas cousas. Falas de seducción, falas de engano, de hormonas, de confusión de sentimentos e desexos, de buratos, de precipicio. Nace a nena e como dunha crisálida ten que nacer a nova nai. E volves ao primario, os aromas, inhalados en profundidade, atrapan como unha droga. Aromas garantes da protección da especie, dis. Falas das receitas transmitidas de xeración en xeración, reivindicas todo aquilo que ten de bo conservar. Ser conservadora do bo da vida. Dis, escribo aos poucos a receita no meu caderno, o plano do tesouro. Lembrasnos que tamén somos pásaros en niño, a despedida da mamá, que segue e seguirá aí a xenealoxía compartida e necesaria.
Na cuarta parte, recoñecerse noutras voces, o poema no que se centrou Xavier na súa lectura, encaras asuntos espiñentos e manifestas a obriga de non esquivar as balas e o napalm, de ser solidarias na causa xusta, contar e cantar a experiencia extrema de outras mulleres. Recordas de a Margaret Mead que cortamos 1000 cabezas do dragón, pero sempre lle rebrotan, e segue secuestrando rapazas para os bordeis. Gañamos, perdemos, gañamos, perdemos, gañamos, perdemos. Catrinas involuntarias, tucias de tumbas baixo os cactos espiñentos. A parte final, esa última parte desa cartografía, que ti titulas con voz propia, falas do agora, non? Deste momento da vida. Volves ás experiencias persoais universais, a mente como un dervixe turco, aínda non abrín os ollos e xa teño sobrecarga. A carga das mulleres, a carga, a carga emocional, a carga de levar o peso, non só do traballo. A modiño, o morno alumiño compartido, renovo o rito cando me visitan. Volves á genealoxía da terceira parte. A beleza imposta, a perda da xuventude, o desprezo a nai, cuspín para arriba, os reproches dos fillos, faz un repaso a sensacións que quedaron moi profundamente gravadas. Falas do temor de ter sido apenas unha serea afónica, xa máis altura do que esperabas acalar. Eu creo que te equivocas. Finalmente, agora afrontas esta etapa da nova vida na que estás e dis que miras cara dentro o medo, preparada para o varadoiro. Dis, cando me vaya, sentirase alguén culpable polos soños que non cumprí? Agardas a que o sol se amose entre as nubes, raios como escanos. Que bonita, que fermosa imaxe, non? Grazas por estes fermosos poemas. Eu deixo aquí porque espero que coa lectura dos poemas que van a seguir vos fagades unha idea bastante aproximada da beleza que encerra este libro tan fermosamente editado. A seguir leerán un poema Chis e Xavier Romero. No, perdón, Chis, Xavier Romero, perdón. A seguir leerá un poema Chis. Isto de ler poesía é un pouco embarque. De todos os xeitos, nada, decirvos que me costou moito elixir, porque o poemario me peta e sinto que me di, cada poema me di algo. Escollín da parte esta con voz propia, porque esta sí que toca a arrebato, o poema que estaba facendo alusión agora a Amada, que coas pálpebras baixas, o tema da sobrecarga. Albisco a claridade matinal, a mente como un dervixe turco. Levar o cristal ao lixo, zurcir a saba rosa, desconxelar o peixe da cea, pasar pola tinturaría, recoller o edredón, mercar a neto e ovos, poñer a lavadora, subir a bata, abasta do pantalón, deixar o caldo feito, levar o coche á ITV, bruñir o figo, pedir cita coa profe do pequeno e no salón de peiteado, e a veterinaria para a radiografía. Pinga a pinga, unha trasfega sen fin. Aínda non abrin os ollos e xa teño sobrecarga. Buenas tardes.
Bueno, como podedes entender, foi moi rápido decidir editar un libro de María, un poemario de Luisa, Soledades Afónicas, pola calidade, porque gusta dende o primeiro momento, entonces non hai moito que pensar, non? Se a eso engadimos que a editorial que eu represento e a xente que traballa comigo temos claras 3 ou 4 cousiñas a máis, que xa son bastantes, pero unha delas é que a poesía, como decía o poeta, é un arma cargada de futuro, sí, incluso eu creo que neste momento de presente. Luisa é unha revolucionaria sin dúbida, e destas revolucionarias necesitamos moitas. Desde a editorial, donde eu traballo todos os días e deixamos ali un montón de horas, pensamos que edicións como esta, que estar cerca da xente que nos rodea, é moi importante hoxe, non? Guardábamos fai un momento uns minutos de silencio. Eu non sei como calificar o que pasa en Palestina. Xenocidio, sí, pero incluso creo que non hai unha... Ten que haber un calificativo máis duro para pensar que cada minuto que pasa mentras estamos aquí sentados, xente que non ten ni que comer está sendo asesiñada vilmente. A mí é algo que me revolve todos os días, cando me levanto, cando me acosto, o estómago. Teño esa ansiedade que todos sentimos a veces, eu a sinto, creerme, dende fai moitos anos con unha cuestión como é Palestina. Ben todo isto, que pensaba fai un rato, neste centro, neste edificio, eu estudiei primeiro de xeve. E claro, pasaron uns anos porque teño xa 60 anos. E lembraba ahora moitas cosas daquele entonces, non? Unha época tamén nada doada, non? Que falta lle fai ao mundo unha revolución? Pois nós, dende Elvira, dende todo o que facemos, dende Elvira, dende o Eva Moroza, dende o Ateneo Luisa, poñemos ese, creo, ou intentamos poñer con cosas, con un poemario tan revolucionario como este, ese graniño de arena para que as cousas empecen a cambiar. Non son grandes acontecementos, pero o feito de estar hoxe todos aquí, sentados, lendo un poemario, seguramente todos os que estamos aquí coincidimos en moitas cousas. En Elvira vamos a seguir traballando en que a xente que nos rodea, a xente cercana, a xente que aporta a eso que necesita o mundo, que repito, e non creo que este tolo, unha revolución urxente, vale? Sea unha realidade moi pronto. Graciñas. Nos acompañar Xulio co poema escollido por el mesmo, claro. Logo das sabias palabras de Amada, só teño que dicir que escollín dentro de con voces propias, con voz propia, escollín Amodiño, porque eu debezo de ter puntos de encontro. Eu creo que este poema, aparte de dicir cousas fermosísimas, hai ese punto como escoitaredes ahora. Amodiño. Así fervía a cotío caldo a boa María na trastenda. Gregos, fabas, patacas e a carne de porco perfumaban as estancias. Receita sinxela cos alimentos da terra. Epifanía de sabores herdados das devanceiras. Non me gustaba, cando nena, o cheiro insoportable a unto. Igual que o saín dos barcos vellos nos estaleiros. O deino aínda, máis na mocidade, cando andaba engaiolada, coas comidas foráneas retratadas nas revistas a toda cor. Os tempos mudados trouxéronme unha prole seareira. Miña filla converteu-no no seu prato favorito. Entón, aprendín a facelo con todo o mimo do que son capaz. A quentura, o morno aloumiño compartido. Gábome, cando eloxea, o prazer de comelo. El agradece. Eu coido amorosamente. Imitando a boa, renovo o rito cando me visitan. Aludo o mantra do tribu, da tribu. Asáltame cal búmeran.
Queredes un caldiño dos que reviven os mortos? Esa chegamos a parte nuclear do acto de hoxe, que é a conversa entre Xina e Luisa. Xina, que faz un epílogo precioso, que me achegou aquela primeira lectura túa, Luisa, e eu quedei enamorada desas túas palabras. Bueno, boa tarde a todos, e realmente eu estou encantada, estou moi agradecida de estar neste lugar que é unha celebración de amizade e do bo que ten a vida, non? E da dignidade, de estar viva con consciencia como tú representas. Non se escoita, a ver. Aquí, hola. Entonces, es que achegamos un pouco ortopédicamente, imos falarse un pouco ortopédicamente, pasoche a... Vou intentar, eso, simplemente darlle pé a Luisa para que fale. O primeiro, o meu epílogo, o prólogo fai no Antía Otero, eu fago o epílogo, tivo a ben, tivo esa diferencia comigo, Luisa, e eu titulo Orientarnos cara a luz, porque é o que sinto que fai Luisa con nós, orientarnos cara a luz. Dame a sensación de que sempre vai un paso por diante. Levámonos 15 anos, non? Mais ou menos. E teño a sensación de que ti me estás ensinando o camiño, non? De decir, como transitar. Teño esa consciencia moi clara. E ao mesmo tempo, fascíname, pareceme intelectualmente serio o que faz o teu discurso. Porque o teu discurso está sempre na ambivalencia, entre a luz e a sombra, non? Entre o individual e o colectivo. Sempre hai esa ambigüidade en ti. Eu non sei como te vestí a ti mesma. Se tes consciencia de escuridade, de algún xeito, e precisamente por iso tes unha desenfrenada defensa da beleza e da xustiza, ou non tanto. Non sei como te vestí a ti mesma, porque realmente eu non teño claro se eres unha gran optimista ou unha gran pesimista. Non teño nada claro. Ben que un pesimista e un optimista informado, non? Ou algo así. Sí, non sei como me vexo. En este momento actual, véxome moi ben, moi a gusto coa persoa que son. Durmo moi ben, que iso é fenomenal. Quere dicir que non teño así débedas pendentes moi grandes, non? Pero, e amante da belleza e da xusticia funo sempre. Entonces eu creo que ahora a mellor a broma máis, porque tamén teño máis tempo, pasou a etapa, as mulleres pasamos por moitas etapas, como por metamorfose, non? Pasou a etapa da crianza, pasou a etapa da vida profesional, xa tamén acabada, e entonces, bueno, que estás como moi ceide, moi libre de preocupacións, de responsabilidades. Claro, como non tiña ninguna, me meto no Ateneo, entendes? Porque tiña mono, seguramente, de ter responsabilidades. Por eso de non estar ceide de todo, de decir, podo facer o que me dé a gana, entonces si podo decir, no, que teño que ir ao Ateneo, teño que facer cousas. No, síntome moi ben, moi a gusto, e penso que moitísimas mulleres da miña edade están en ese momento, non? De que xa deixaron todas as cargas familiares, todas as cargas profesionales, e poden un pouco facer o que queremos, non? Un pouco o que queremos. En este momento xa, os anos que nos queden de vida, que xa son demais, porque a ciencia, afortunadamente, progresou moitísimo e nos dá ese marxe de vivir máis tempo, e entón eu creo que hai que vivilo plenamente. E creo que moitísima xente, moitas das persoas que estamos aquí, moitas mulleres sobre todo, estamos en ese momento. Ti dedicas este poemario ás fillas da ditadura franquista, non? E debuxas unha imaxe feliz nun mundo ordenado, non? Nese sentido, recórdame, por exemplo, o libro de Lea Ipí albanesa, que ten un libro publicado en alemán que se chama Libres,
que fala da súa infancia nos anos 80 en Albania como unha infancia feliz. E, de feito, aquí trazas unha imaxe feliz da tua infancia nun mundo extremadamente ordenado como era a España dos pais que ti tiveches que non eran a mesma cohorte sociolóxica, había moitas xeracións convivindo ao mesmo tempo. De algún xeito, creo que a tua xeración, a xeración dos teus pais e a xeración nena na Guerra Civil, non? Nena na Guerra Civil, polo tanto, é a xeración onde está a ortodoxia pura do franquismo. Probablemente non haxa ninguén tan franquista como os nenos da guerra, que realmente están vivindo de outra maneira. Nese sentido, claro, cando falamos de fillas da dictadura franquista, ti representas, e as mulleres que nos 70, na transición, estabades na universidade, formándovos, ou tocando os 20 anos, representades só un modelo, o modelo que ten máis visibilidade da transición, pero non o único. Non sei se mirabades iso, que realmente había outras voces. Xente que tiña, por exemplo, pais que tiñan memoria da Guerra Civil, da República, e, polo tanto, tiñan unha visión moito menos ordenada, con infancias moito menos felices, con máis carga. Xente que tiña menos formación e, polo tanto, menos consciencia de todo o que estaba rompendo, toda a progresía que había que manter. Non sei se a vosa visión era unha visión unifocal nese momento, é dicir, fillas da ortodoxia franquista, con todo por facer. Ti falas de que tes algunha expresión moi boa, a metamorfosia da raíña do fogar a cidadá, inventando un camiño sen modelos. A cuestión é que tiñas compañeras de xeración, como as vías? A ver, a pregunta é complicada, sobre todo moi enorme, non moitas cousas. A ver, eu creo que a medida que, a ver, nacías nunha familia que che tocaba, eu tuve sorte, me tocou unha moi boa, pero tamén a sabía que non eran así, e ademais moi partiño de min, non? Na miña casa había unha tenda de ultramarinos, o que quería decir que comíamos todos os días ben, pero non todo o mundo do barrio, nací nun barrio de Coruña, e non todo o mundo do barrio tamén comía do mesmo xeito que comíamos nos, eso está clarísimo. Pero ademais, as mulleres tan pronto vas vendo, vas medrando, vas vendo as desigualdades, as desigualdades as vas vendo ti mesma, non? Eu, ademais, nena única no medio de homes, pois vía que non tiña libertade. Entonces, a primeira rebeldía xurde para reivindicar a igualdade cos teus irmáns, polo menos, non? Polo menos, mentras eres nova, claro. A ver, vivíamos nunha dictadura, a cousa estaba moi, quero dicir, era moi oscura, cando te podes comprometer máis, é no momento que vas a estudar, que xa tes máis sentido, que xa te das conta máis de que hai outras cousas, de que hai que intentar rachar todo eso. Non sei, a nosa xeración foi unha xeración de cambios. Eu creo, estrenamos pantalos vaqueiros, recordo que era un pouco un escándalo, estrenamos os bikinis, o sea, era un escándalo, ir de bikini, era todo era un escándalo, non? Pero aparte había que romper había que rachar con esa dictadura que nos oprimía moitísimo, porque isto sería a parte anecdótica, los bikinis, los pantalós, pero despois había que ti querías facer un pasaporte, tiñas que pedir permiso do teu pai ou do teu home, eso era tremendo, non? Eras menor de edad toda a vida eras menor de edad. O sea, o patriarcado era tremendo, era como unha lousa que había que, aparte de que había que intentar rachar coa dictadura e botar fora xa ese réxime tan odioso. Por outra parte, as mulleres teñemos moitas asignaturas pendientes máis, aínda máis, e as clases máis desfavorecidas moitísimo máis, claro, moitísimo máis. E tiñas contacto con elas? Claro, sí, tiñas contacto, a ver, eu ademais que xa xe digo, vivía en unha tenda, ti coñecías a todo o mundo do barrio, o sea, tiñas a xente máis, e bueno, despois o que decíamos da ausencia de modelos de muller, non había. O
O sea, a desgracia nosa foi que a República acabou como acabou e a dictadura tomou man a sección femenina. A sección femenina non era un modelo de nada para ninguna muller que tuvera os dedos de frente, non? Entón había que rachar cos modelos. Nos en aquel momento pensábamos que o modelo era o de liberdade que tiñan os homes, que había que conquistar eses dereitos, non? Pero creo que tamén evolucionamos e tamén aí, pois, non estábamos moi acertadas. Dis da tua nai: desprecei con toda a forza da adolescencia a miña nai. Representaba o que odiaba. Eu creo que en gran parte porque forma parte do núcleo duro do franquismo, porque realmente esa xeración simplemente se impactou absolutamente con ese modelo sin un antes e sin un despois. E tiñan moito medo. O sea, todas as persoas na dictadura teñen moito medo. Bueno, sobre todo se non son de la cuerda de los que mandan, claro. Pero tiñan moito medo. Entonces era cuidarnos de alguma maneira, esa maneira de restringirnos a liberdade, era cuidarnos. Eu recordo que meu pai decía que non nos podíamos meter en ningún partido político. De todas maneiras, tamén era un tío moi sabio e non nos deixaba ir para nada, nin a sección femenina, nin a OGE, nin a nada. Sabía que había que fuxir tamén deso, pero non nos deixaba. Claro, o pobre home lle salieron todos os fillos de esquerda, meu irmán no Partido Comunista, outro, a ver, quero che decir que foi así un pouco, pero bueno, porque mamabas na familia o que era a xusticia e o que era, non sei, as cousas boas, entón por eso te facías de alguma maneira de esquerdas, está claro. Pero eu percibo aí unha pena, sabes? Como unha falta, con ese odio visceral, ese odio profundo que probablemente sea de toda a vosa xeración. Probablemente os pais, hai que matar o pai, hai que matar a nai sempre, pero probablemente os pais e os nais máis mortos e morridos, matados, son exactamente eses pais da xeración, eses pais que transitan o centro do franquismo e que son realmente, investidos polas novas xeracións na transición. Realmente aí non hai perdón. Non hai, non? Porque era autoritarismo puro. Claro, non había autoritarismo, non había ninguna posibilidad de diálogo, de negociar. Ti ahora cando dis que un adolescente hai que negociar ou tal, eu na miña época non negociaba tortas, o sea. Claro, aí hai unha ferida sociolóxica que temos como país. Hai unha ferida. E aquí, no teu poemario, unha das cousas interesantes tamén no teu poemario é que hai un tempo circular. Ti estás revisitando o pasado desde o presente, vas e volves, e de algún xeito miras que os diferentes eus que ti fuches, desde aquí e desde alá. É moi interesante esa ferida que queda coa nai, que é dese enfrontamento directo, brutal, sen ambigüidades na transición, e logo volves ser nai da tua nai, non? Nesa foto, mamá, ti és adolescente. Desde a distancia de casi un século, sinto unha enorme tenrura. Transfórmome na adulta nai dunha moza de pel de caramelo. Por que sentiches a necesidade de volver, de facer ese tempo circular, de converterte na nai da tua nai? Bueno, unha pola edade, non? Porque eu creo que ahora nos está casi un pouco pasando tamén con os fillos. Ti eres moi nova ainda, pero eu a veces xa me sinto que eles teñen que exercer de alguma maneira algún tipo de titorización, por se me vai moito a cabeza. Pero, a ver, eu creo que foi moi injusta coa miña nai, como todo o mundo é moi injusto, pero é xeneracional. O sea, eu recordo eso, o diario dos 15 anos, e eu ali poñía a miña nai, bueno, de perexil. Por que a poñía así? Porque me estaba negando unha liberdade que eu quería. Cando ti te fas adulta e transitas por donde ela transitou, lle volves totalmente o crédito. A miña relación coa miña nai na última etapa, bueno, xa cando fui adulta, foi maravillosa, a verdad, non tive problema ningún, nunca, porque aparte a miña nai era unha persona excelente, era maravillosa, era, bueno,
increíble, increíble, porque tamén tivo a visión, por exemplo, eu recordo cando meu pai dixo que eu non estudiaba porque as chicas para que se non estudiara, que se tiñan que casar, e eu reivindicaba que quería estudiar, non? E aí miña nai me botou unha man moi grande, non? Que dixo, non, ela igual cos nenos, ela igual cos nenos. E foi miña nai, se eu non teño esa axuda, está claro que me quedo de tendera toda a vida. Hai a presenza da cociña, dos interiores, fundamental. De feito, hai poemas que son retratos de interior. Un interior, hai un concreto que é un interior compartido por diferentes xeracións, non? Que pasou? Con micrófono? Non, hola, hola. Pois hai un poema que transcorre, hai varios que transcorren na cociña. Neste caso, son diferentes xeracións. E está a idea da comida e do coidado. Hai un valor para o cuidado que dis que de algún xeito non tiveches no seu momento. Dentro das contradiccións ou dos dede, pero que estou a ver, do percorrido, esta é unha das contradiccións que levas con máis desacougo polo que podo observar, non? O non incidir no cuidado ou non entender o cuidado como debía ser entendido. Claro, sí, porque eu, como te decía, como reivindicaba a mesma liberdade dos meus irmáns, tamén quería facer o que les facían, e o que non facían eles tampouco non lo quería facer. Ni quería cociñar, ni quería fregar, ni quería facer ninguna desas cousas que eles non teñen obriga, e dicía, por que eu, non? Por que eu? O sea, esa era a rebeldía. Pero, e entonces, claro, te das conta moi posteriormente, te das conta que ese modelo que non cuida tamén é un modelo que nos leva a donde nos leva, porque se ninguén cuida, se nadie cuida, entendes? Entonces, claro, facer esas contradiccións que ti tes, entonces, de unha maneira, recuperas tanto mentalmente como afectivamente, ¿no? Te das conta que dices, bueno, a ver, elas eran o único camiño que tiñan as mulleres entonces, a cociña, a casa e pouco máis, non? E nos, sin querer igualmente volver a eso, que era moi castrante e nos cortaba parte de liberdade, tamén pensas que alguén o ten que facer, que o ten que facer todo o mundo, homes e mulleres, está claro, que aquel momento que o facían solamente eran as mulleres, pero tampouco podes ti encarnar el modelo masculino de que non o fai ninguén, porque é eso que me dá pena, entendes? Decir, no, o sea, a ver, o que temos que intentar é dar un paseño máis para que podamos facer todos, para que o cuidado das nenas, dos cativos, das nenas, a comida e todo, se pode compartir porque tamén é unha cousa gozosa, e porque vamos a renunciar tamén a eso, non? Penso eu, pero bueno, non sei. Sí, claramente, non? Os cuidados, falta, notas que tienes esa elipse sobre o masculino, non? Que ao final pesa. Simplemente non me resisto. Vale. Bueno, eso sí, simplemente a reproducir uns versos nos que, sobre todo para dar conta da valentía, da honestidade, da verdade que ten este poemario. Ia redimir a todas as nosas antepasadas, agramara en min unha conciencia igualitaria, compartiríamos as obrigas domésticas. Agora que gasto paso prudente de anciá, manifesto a rabia das humilladas, arrepíntome de desdeñar o valor dos coidados, a rebeldía asologou os bons momentos que non gocei. Claro, porque ti estaba sempre... A rebeldía facía que ti non gozaras esas cousas, non as podías gozar, porque non as querías. A ver, ahora penso, non as querías exclusivamente. Querías eso e outras moitas cousas. Pero en aquel tempo que as rexeitabas totalmente, non? As rexeitabas. Todo o que tivera que ver co cuidado, por que o tiñas que facer ti? Se os teus irmáns non o facían, se os homes non o facían, por que o tiñas que facer ti? Era así. E agora, xa rematando, quería entrar en dúas metáforas, ou unha metáfora e unha metonimia. O amor romántico e a maternidade.
que son dous puntos fundamentais na historia de toda muller. En canto ao amor romántico, realmente que aquí narras, como non pode ser de outra maneira, o naufraxio que toda a vida ten do amor romántico. E utilizas a metáfora serea fónica. Por que esa metáfora? Que ves na metáfora da serea que te fascine, que realmente sintes que dá con ese don que queres? Sí. Bueno, a mí a serea me seduce como ser mitolóxico, pero claro, a serea vai ligada coa seducción e tamén con esa atracción era de alguma maneira para facer naufragar os barcos, ou por outra parte a serea, outra serea que temos moi en mente e que ademais é unha película de Disney que eu creo que ve todo o mundo, que é La Sirenita, ¿no? Que é unha sirenita que cando quere convertirse en humana ten que deixar a voz, ten que, non sei, para poder ter pernas ten que de alguma maneira sufrir esa amputación enorme, calculada de non ter voz, o que supón non ter voz de por vida. Entón a mí me parecía a veces que éramos como sereas, que o patriarcado nos quería facer como esas mulleres guapas, seductoras, de voz afinada, e que realmente o que éramos as mulleres reais, pois éramos mulleres, sereas sí, pero afónicas, o sea, non afónicas de berrar polos nosos dereitos, de intentar de alguma maneira facernos valer e de ter voz propia, que eu creo que é importante das mulleres, que a conquista que eu creo que temos que ainda non está moi acadada, además, bueno, Simone de Beauvoir di que calquera momento os dereitos conseguidos se poden esfumar, pero de que en estes momentos podamos ter voz, e podamos opinar. E ainda agora podes ver moitísimas veces, o temos comprobado, temos falado coa porteiro algunhas veces que está por aquí, de que ti opinas en un foro en que hai o mellor homes e mulleres e das unha opinión, te das conta que non ten ninguna repercusión e aos 10 minutos a retoma un home a di e resulta que se lleva os aplausos. E tú dices, pero si eso era o que dixera eu aí, pero eso non é que só o que eu dira eu, é que eu teño vivido moitas veces nos claustros de profes e así, que eso ocurre, e dices tú, Dios, pero ainda a voz das mulleres sigue sin ser escoitada. Entón, por eso decía que como que estábamos afónicas, de alguma maneira de intentar, pois eso, ter esa voz e que sea escoitada en igualdade. Unha das cousas que me interesa moitísimo deste poemario e que nos ten que interesar, eu supoño que a todas vos interesará, é que o esforzo fundamental é intentar desmascarar as metáforas coas que vivimos e que nos condenan a irrelevancia como mulleres. De algún xeito somos animais mutilados ou humanimais mutilados, pregados ao modelo do desexo masculino, que é un desexo imposible e ademais perigoso para nós mesmos e para eles. É un imposible, é habitar simplemente un imposible. Pero dentro das metáforas tamén a maternidade, quizáis a maternidade sexa máis metonimia que metáfora, tamén a maternidade é unha trampa. Ti falas de que hai unha idealización interesada en 1000 poemas que nos vai construindo, e que a maternidade, ademais de ter moitas luces, ten tamén moitas sombras. Falas, por exemplo, da frustración, do medo, do pánico, da xestación, dos primeiros momentos, do parto e dos primeiros anos de vida do nena ou do neno, e tamén do momento duro da adolescencia, falas de cuspín cara arriba e caeume na cara, sufrín os reproches dos meus fillos. Porque detrás está continuamente esa idea de tempo cíclico, que todo nos pasa a todos continuamente. E esa idea a mí, o que me resulta impresionante, dese tempo circular que acabas deseñando,
é o xeito en como abrazas. Porque ti acabas abrazando as contradiccións, non? Acabas deitando unha mirada comprensiva e amorosa sobre ti mesma, non negándote en ningún momento a falar das contradiccións e das feridas. Acabas abrazándote, esa sensación tela ti, non? Como un traballo consciente que ti fixetes, non? Eu, a ver, sí, sin estar sumamente feliz de como son, aceptome. Eu creo que esa é a sabiduría desta etapa da vida, que xa sabes que a perfección non existe e que unha vez que asumes eso, pois bueno, pois todo moitísimo máis fluido e podes disfrutar moitísimo máis do que haya, porque xa sabes que a perfección non está aí. Entonces, bueno, a eso entonces intento, igual que intento cuidarme. Entonces ten que ser unha cousa así. E sí, o sea, hai tamén como un intento igual no poemario de final feliz, non? De que despois de todo isto, pois bueno, tamén podes encontrar un certo equilibrio. Eu creo que a palabra igual en este momento da vellez sería equilibrio, estar en un equilibrio, non? Contigo misma. Falas da curiosidade, non? Sí. Bueno, xa, é o poemario de alguén absolutamente vivo, dunha muller nova, dunha muller que ten a curiosidade vital intacta, que, de algún xeito, o modelo que temos que aspirar, supongo, non? Profesora Luisa. Gracias, siempre. Pues encaramos xa a parte final, dous últimos poemas leídos por Priscila e por María Xosé, e rematará o acto cunha nova interpretación a cargo de Mexota Pérez. Gracias por estar aquí. Bueno, sede indulxentes porque eu non leo poesía en alto, que vergoña. Pero bueno, Hai que ler poesía. hai que ler poesía en alto, é verdade. Sigo aprendendo. Bueno, moitísimas grazas por contar comigo, Luisa. Sou un pouco emocionada, que tonta. Pero bueno, a verdade que é un orgullo para min aprender, seguir aprendendo con ela. Eu creo que este poema pois tamén o escollín porque é un pouco unha forma de agradecer as que berraron antes ca minos, antes ca nós, e as que siguen berrando porque aínda temos motivos. Entón, carta a Margaret Mead. Margaret, querida, vouche contar algunhas novidades deste curruncho do planeta. Como ben sabes, partíamos do natural, do que sempre se fixo. Nos a parir, eles ao mando. O corazón dos anxos do fogar, fronte á cabeza. Enxoval, cociña, crianzas, bandeiras, armas, patrias, unha moda universal, mandaba a bioloxía. Chegaches ti, Margaret, co teu corpo breve, e como unha polgariña contra o dragón, denunciaches o que era un acordo entre poderosos. A bofé que tiveches forza dabondo, como podían as mozas chambulí dominar a tribo. Escandalizaches as mentes ben pensantes co sexo prematrimonial das samoanas. Aromas de cambio, inoculaches o virus da gran desorde mundial. Deches co punto onde apoiar a panca e a escala dos privilexios esbarreleu. Non era graza divina que o poder fose masculino, esfarelaba. Deixaches sen argumentos a quen nos tiña escravizadas. Cortamos 1000 cabezas do dragón, pero sempre lle rebrotan. E segue secuestrando rapazas para os bordeis dos pisos das cidades. Demasiados deles seguen sen controlar os impulsos animais. Precisan carne fresca para desafogarse. Aínda munición para a bioloxía? Pareceríache mentira se volveses ver que o negocio máis florescente do mundo é a trasfega de raparigas pobres do terceiro ao primeiro mundo, coa connivencia dos poderes nunha sociedade que xa fixo a revolución sexual, imaginarios transformados, véndenas ou cómpranas caloxectos, mulleres cromos dun álbum, en nome da liberdade.
225 millóns de homes mastúrbanse cun vídeo dunha violación en Pornhub. E mira ti, agora xa estudamos en igualdade, temos anticonceptivos e parimos cando queremos. Somos astronautas, científicas, xefas de banco ou goberno. Ata Barbie mudou a feminista. Gustarache saber que xa temos independencia económica e o cuarto propio que pedía Virginia Woolf. Aínda que moitas veces sexa un cuarto conectado coas redes que marcan os corpos normativos e adolescentes que sofren por non telo non rachan o celofán que quere apreixalas. E sí, a mocidade é moldeable, non cansabas de repetilo. Por iso resta esperanza, haberá futuro. Que feliz fun nas salas que che dedica o Museo da Historia Natural na cidade dos Rañaseos. Hai unha última cosa que che quero contar, Margaret, porque ti tamén fuches pioneira neste negociado. Afirmaches que o maior símbolo da civilización era coidar dos semellantes. Na pandemia mundial volveuse transparente. Valoramos a sanidade, a ciencia, os traballos de intendencia, a relevancia dos coidados. Parecía que esta vez ia en serio. Outra vez son de balde e voluntarios. Páganos con amor, para que acordarse do que foi un soño. E volven as guerras, o abuso, a pobreza feminina, a negación dos dereitos. Gañamos, perdemos, gañamos, perdemos, gañamos, perdemos. Volvemos á lei da selva. Onde esteas, vela por nós. Cousas que quixera decir e non quero falar. Sobre todo, grazas. Grazas porque nos lembras con este traballo o importante que é sermos cuidadoras, o importante que son os cuidados neste último tramo do libro, que é do que eu escolli no meu poema, que fala abertamente da belleza. Eu, como muller bella, recoñezo que aínda me doe pronunciar esa palabra, que non me gusta aplicarme ese adxectivo, mas evidentemente aquí nos queda moi claro que é unha nova vindicación, a vindicación tamén do que significa para as mulleres e para os homens sermos bellos neste tempo en que a nosevidade parece un castigo, pero en realidade é un premio. Entón, solo quería facer un comentario ao tema das sereas afónicas que me vivo á mente cando falabades, porque de repente pensei en que as mulleres e as sereas compartimos o feito de sermos seres anfibios. Vivimos en medios moi diferentes, temos unha capacidade para sobrevivir moi importante. Me parece, ademais, como ti comentabas despois, que a cuestión da voz é fundamental. E que queres que te diga, xa sabes que é o meu rollo. Entón, para mí, está todo discurso aí. Pero, sobre todo, quería darte as grazas por moitas cousas que non vou contar aquí. Pensad o que queirades. Por todo, vale? Por todo. A belleza, dina Luisa, abriuse paso e chegou ata a cabeza. Branquearon as raíces dos cabelos antes dun louro apagado. Sinais imperceptibles foron detonando como minas agochadas. No calendario encheuse a boca de pregues, regos paralelos debuxados cun pincel fino. Baixou o pano a metade na coreografía salvaxe das pálpebras. Os peitos forzaron a rede que os sostiña. Descolgáronse con cada embarazo. As cadeiras e o ventre avaros acumularon peso. Cada mirada ao especio constata o resultado do deterioro. A pintura do interior mudou co color acedo da pel. Ao
ao exceso de enerxía, sucedeulle a calma. Quedou prendido nas silveiras o desexo. Os ollos perderon altura, adquiriron dimensións humanas. Ningún xornal publicou o obituario dos ideais de xuventude. Só a voz e a curiosidade permanecen atrapadas no ámbar. Parabéns, Luís. Bueno, mientras María se coloca, darvos as gracias a todo o mundo por vir e dar gracias a Mari que dibuixou esta camiseta tan bonita e por suposto a Francesca. ¿Dónde está Francesca? Francesca, porque é autora da capa e de estas ideas tamén que teño aquí tamén. Gracias, por suposto, a Emao por prestarnos este lugar tan bonito e a todas vos por vir, a todas, e a MJ Pérez en especial porque estivo cantando en todos os poemarios meus, entón esta vez non pode faltar. Podo decir, gustaríame dicir un par de cousas, porque xa sabes que se me poño gravamos un podcast de novo. Se queredes saber máis, Luisa máis eu temos un podcast, que ela pasou polo meu podcast e falamos destas cousas de como nos coñecimos, que tamén é unha boa historia, pero faime gracia unha cousa, non? Que eu aquí veño un pouco a exercer de paréntese, non? É dicir, canción ao principio e canción ao final. E sen querer, porque isto foi inconsciente, comecei tocando un tema que é dos primeiriños, daquela época de cando nos coñecimos tía máis eu. Porque cando Luisa máis eu nos coñecimos, eu non era cantautora. Eu era curiosa e tiña unha guitarra, vale? E caín de forma como de carambola nun taller de poesía que non sabía nin por que me apuntara, non tiña confianza algunha de verdade, eu dicía, eu escribir, sabes? E apunteime ali. E non só polo que aprendín ali, sino por xente que coñecín como Luisa. Por empezar a escribir, que non vou gañar ningún Nobel, tampouco é o plan, só me quero expresar, vale? Pero sobre todo, máis alá diso, creamos un equipo humano moi guai. Iso derivou en que fomos de xira, os meus primeiros concertos son todos ligados á poesía e a xente como Luisa. Eu hoxe estou máis nerviosa que calquera concerto, de verdade se dixo, porque, é dicir, tú para min eres a miña influencer. Non é filosilleo barato, porque nestes mundos de internet eu síntome moi frustrada e vexo que falta nos fai a poesía, de verdade, que nos fai moitísima falta, vale? E como non me quero enrollar, porque sabes que se non falo unha hora, vou cantar que pasamos dun dos primeiros temas ao tema máis reciente, que se chama Perdín a memoria, que por sorte, aínda non de todo, vale, perdín a memoria. Se alguén nesta sala sabe francés, por exemplo, tú, vale, ten compaixón de min, da miña pronunciación, se vos cunde... A que sabe francés é a miña amiga Carla, que está por ali. Pues, a ver, misericordia, vale. E sí que vos convido a despois que busquedes o videoclip no YouTube, porque está feito con moito mimo, é un libro do espírito. Perdín a memoria. Xa non sei que lingua falar, non entendo ben que fago aquí, procurando sempre un fogar, cando só quero perderme en ti. Iniciei a viaxe
cousas cegas sen saber nada de ti, desolaches a cabeza no momento que te fui pintando de colores unos negros lamentos de tu perfume grabado con lume dentro del fondo manos de sempre xa estou fatal de desespero Santo Antonio se che fago un rezo ai que debes tú Belén trae contigo porque vai por dentro abondo de tempo pra desgraza e é momento de facer mudanza de matar con todo o que manda amigo medo xa non me ameaza perdín a memoria buscando o corazón nunca es un parei porque non aprendo tengo rosa non sei que lingua falar non entendo ben que fago pero durando sempre en fuga cando só quero perderme en ti cando só quero perderme j'ai perdu la mémoire en pensant tellement à toi j'ai perdu la mémoire et c'est vrai je sais ton message j'ai perdu la mémoire en pensant tellement à toi j'ai perdu la mémoire et c'est vrai je sais ton message volamos de sempre ya estoy fatal de desespero Santo Antonio se te fago un rezo non quero vivir un lamento algo novo que te merezo abondo de tempo pra desgraza e é momento de facer mudanza rematar con todo o que manda mi mujer xa non me ameaza perdín a memoria buscando o corazón nunca es un mato para ti puxo prenda con tempo xa non sei que lingua falar non entendo ben que fago aquí tornando sempre un fuga cando só quero perderme perdín a memoria non parei porque xa non sei que lingua falar non entendo ben que fago aquí tornando sempre un fuga cando só quero perderme en ti só quero perderme en ti só quero perderme en ti Vamos a una sorpresa final. Yo sé que os quedaríades aquí outro pouquiño, pero creo que foi un acto precioso. Moi ben. Grazas, hasta a próxima.